Benvidas a esta que é a cuarta palestra das xornadas de formación sindical de ISCA. Esta cuarta palestra titulábase Como nos venden. No programa indicábase que contaríamos con Pepe Maio, que é secretario comarcal da CIGA en Compostela, mas por cuestións laborais non pode estar con nós, así que continuamos cunha das compañeiras que estaba na anterior palestra, Anxo Noceda, para as persoas que non estiveran no anterior directo, membro da Executiva Confederal da CIGA. Lucía Freire, outra compañeira que tamén estaba na anterior palestra, non vai poder estar tampouco, así que contaremos con Anxo, que de seguro que nos ilustra un pouco sobre sobre a temática desta palestra en cuestión, que irá sobre as críticas que a CIGA fai do marco legal e das políticas que os gobernos estatais veñen desenvolvendo nos últimos anos, non? Tanto xa o anterior do Partido Popular como o que temos agora do PSOE con Unidas Podemos, non? Para irmos comezando, unha cuestión que, pode parecer moi básica, mas queremos escoitalo por voz de Anxo, non? Por que a CIGA está en contra das reformas laborais do PP e, ademais, tamén da que propón o PSOE con Unidas Podemos? Sí, a ver, non é solo estar en contra, o sea, non é solo estar en contra da reforma laboral do PP, do que se apunta que pode estar a diseñar o chamado do Goberno de Progreso, senón tamén do que foi a reforma laboral do goberno Zapatero, tamén en aquel momento do PSOE en solitario, non? E non só en todo caso son as reformas laborais, senón que tamén teríamos que falar de as reformas das pensións, non? E entón, nese sentido, e por dar xa en todo caso unha cuestión así ilustrativa de principio, e é que o que temos que ter en conta, e senón non o vamos facer eso hoxe porque probablemente nos levara varias palestras desmenuzalo, pero se empezamos a ver todas as reformas laborais e as reformas de pensións que se foron producindo ao longo da historia, non só destas dúas últimas, caracterízanse por unha cuestión, e é que son permanentemente son regresivas para o conxunto da clase traballadora, a galega, e neste caso porque o ámbito en que inciden tamén no do Estado, tamén comparten outro elemento, e é que se fixeron sempre se pretenderon vender como que era para consolidar cousas, ou para consolidar o emprego, ou para xerar creación de emprego fundamentalmente pensando na mocidade, ou eu lembro incluso, vos que sodes bastante máis novos, probablemente non, unha das reformas que fixera o daquela aínda goberno de Felipe González, que se chegou a vender o que hoxe conocedes como mobilidade xeográfica, esa obrigación de ter que cambiar de postos de traballo como algo convinte, porque así íbamos ter máis capacidade de atopar emprego e poder ter un traballo, non? Entón, eso, como principio, como punto de partida, que quede claro isto, o mesmo ocurre coas reformas das pensións, sempre fomos perdendo como se chama? Incremento retributivo e a consolidación das pensións, e nunca se quere entrar no fondo. Sempre se están articulando medidas que realmente a quen favorecen é a propia patronal, non? Entón, na palestra anterior, o sinto se hai persoas nesta que isto lle vai sonar repetitivo, non? Co que decía antes, pero comentaba unha cousa que me parece tamén importante, non? Tanto para o día a día no mundo do traballo como para entender o que significan as reformas, non? E é que nos contan que vivimos nunha sociedade, nun estado democrático, podemos poñerlle moitísimos peros a esa democracia, xa de maneira xeral, pero que temos que ter claro que dentro deste estado supostamente democrático ou pseudodemocrático convivimos nunha parte das nosas vidas que ao final inciden toda a nosa vida, e o mundo laboral e o mundo do traballo, con algo que mesmo podemos calificar de absolutamente totalitario. Quer dizer, a democracia nas empresas non existe. Cando me refiro a isto, non quero decir que non teñamos capacidade de negociación. Evidentemente que hai capacidade de negociación,
pero a capacidade de decisión nas empresas a hora de contratar, a hora mesmo dos despedimentos, etcétera, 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 está en mans de quen ten os cartos. Que decir, que eu creo que é para min, polo menos, unha das mellores maneiras de ilustrar, e sobre todo cando estamos falando, entendo así, de inicio, non? De iniciarnos no mundo laboral, o que nos vamos a topar e o que nos vamos a encontrar, non? Para entendelo. E logo, ao lado desto, si o que lle poñemos ao lado é o papel dunhas centrais sindicais, fundamentalmente o caso de Comisións e do UGT, porque tamén está farto de que na prensa se diga los sindicatos e logo resulta que non só a CIGA, que decir, temos que reconocer tamén que en Euskadi pois, el ILAF non están firmando absolutamente nada desto, etcétera, pero parece que só hai 2 sindicatos. Para os méritos se fala solo delos, non meas a Comisión UGT, se que teñen algún mérito, pero logo para culpabilizar das situacións que se poden producir a nivel laboral son sempre en plural os sindicatos. Sempre pluralizando, non? E decía que logo esa outra parte é a colaboración desto que se está falando agora de diálogo social e que tanto se presume no goberno, neste goberno de progreso, non? Entón, digo en todo caso isto como reflexión xenérica e logo como cuestión, se queremos, por tocar algunhas das que foron máis dañinas para o conxunto da clase traballadora, falando destas últimas reformas, da de Zapatero, da de Rajoy e do que se apunta que pode vir agora, temos cuestións como foi a eliminación da ultraactividade dos convenios colectivos, que tanto como decir, xa o expliquei antes, se hai algunha persona que agora non o teña claro, en todo caso casi o deixo despois para as preguntas, non? Pero que tanto como decir que cando remata un convenio deixas aos traballadores e as traballadoras sin convenio colectivo directamente, sin ese convenio colectivo directamente, cuestións como o abaratamento do despedimento, que dicir, baixar a indemnización por despedimento, hai que ter en conta que no Estado español o despido é libre. Solo ten un condicionante, costa cartos. E cando digo que é libre é porque un empresario, unha empresaria, unha empresa que nos quere poñer na calle, a única cortapisa que ten, a única, exclusivamente que ten, a hora de, como se chama, a hora de despedirnos, aínda que non teña ningún motivo, aínda que non acredite ningún motivo, é os cartos que podemos costarlle. Entón, evidentemente, se o traballador ou a traballadora lle costa menos cartos, é máis fácil para o empresario poñelo na calle, non? Eu nunha charla, nun pequeno debate, digo por si pode servir isto como exemplo, xa fai uns anos aquí nunha televisión local onde tamén había empresarios que facían moita fincapé en a necesidade de abaratar o despedimento. Eu chegueilles a decir, bueno, non pasa nada, eu acepto que o despido coste cero. Se vos aceptades que por calquer motivo que a día de hoxe se pode producir un despido improcedente, o dereito para quedar ou non no posto de traballo o exerce o traballador e non vos. Non lles valía. Eso acredita que o problema non é que o traballador lle sirva ou non lle sirva, nin o precio que teña ou o custe que teña o despedimento. Perdón, que é o despedimento, que é o custo do despedimento, perdón, o que si lles interese. Canto máis aproximen a cero, pois evidentemente máis vulnerables seremos o conxunto dos traballadores e das traballadoras. Ao lado desto está todo o que articularon, e isto xa non é só destas dúas reformas, pero estas dúas últimas reformas foron ao centro, ao cerne desa cuestión, e todo o que se lle habilitou para poder modificar as condicións que vía negociación colectiva, vía convenios colectivos, nos conseguimos articular. Entón, eu negocio un convenio colectivo en moitas ocasións despois de non sei cantas xornadas de folga para forzar unhas boas condicións laborais ou cando menos para mellorar as condicións laborais. E resulta que vía reforma do Estatuto dos Traballadores, vía reforma laboral, o que me están facendo e o que me veñen facendo nas últimas reformas é permitirlle fórmulas á patronal para que teña capacidade de desmontalas. Como? Con descolgues de convenio, coas modificacións sustanciais das condicións de traballo, con mismo os ERTES e os ERES, cos descolgues salariais, non? E logo aí, e creo que me estou estendendo igual un pouco de máis e para facelo máis dinámico, e logo hai outra cuestión que para nós sí que é fundamental e vital, non? E é
o camiño que levaron a reforma laboral de 2010 e a reforma laboral de 2012 de centralización da negociación colectiva. O poder, que decir, o poder que están dando e que se está dando ás negociacións de ámbito estatal, os convenios colectivos de ámbito estatal, mesmo para limitar as materias que se poden negociar en convenios de ámbito inferior, e por outro lado tamén o intentar levar a nada os convenios de empresa, perdón, os convenios provinciais vía darlle prioridade, por decirlo de alguna maneira, aos convenios de empresa que, salvo excepcións, son convenios que rebaixan as condicións salariais. Perdón, salariais e sociais, todas. E ante estas dinámicas nas que a ideoloxía neoliberal entra progresivamente dunha forma máis ampla cada vez en cada unha das sucesivas reformas laborais que estamos a vivir, ou incluso as distintos reales decreto lei ou legislación oportuna. Cales son as propostas así en liñas xerais, obviamente, isto daría xa só iso para moitas horas, non? Cales son as propostas que fai a CIGA, non? Cal é o camiño a seguir? Sí, a ver, hai unha proposta que xa é histórica da CIGA e é a demanda da Constitución formalmente, non de nome, dun marco galego de relacións laborais, o que resumindo, si queremos moito e para entendernos, significaría que sería o marco que permitiría que as relacións laborais en Galiza se decidisen en base a unha normativa propia, unha normativa galega e non estivesen supeditadas a normativas estatais e que, polo tanto, servisen tamén de arma, de dique de contención, por decirlo de alguma maneira, contra o que comentaba fai un momentiño desa cada vez maior centralización da negociación colectiva. Non? Hai outra proposta que non sei se é coñecida, porque xe de creo recordar que o plantexamento foi no 2013, se non me engaña a min a cabeza, e foi ou é as 100 medidas que trasladamos mediante unha iniciativa legislativa popular no Parlamento galego que recolleu bastantes máis firmas das que son precisas para o debate no Parlamento e que naquel momento evidentemente non tivo o aval do Parlamento galego, entre outras cousas, porque o propio Partido Popular en aquel momento tiña maioría absoluta, pero mesmo se non me engaña a cabeza, o Partido Socialista, se non me engaño, o se abstivo tamén votou en contra, co cal tampouco non se axudaría, non? Dentro destas 100 medidas incluíanse, unha delas era o marco galego, a Constitución do marco galego de relacións laborais, pero incluíanse medidas que iban dende a dotación dun marco legislativo propio a nivel de negociación colectiva no país, tamén iban na liña dun desenvolvimento do tecido productivo, e algo que nos parece fundamental, e é que quen ten que decidir e onde ten que repercutir tamén a xeneración de riqueza deste país e os recursos propios, os recursos naturais, xa sexan mineiros como se chama, como forestais, pesqueiros, etc., o que decía, do desenvolvimento deses sectores, pero aparte quen ten que repercutir no conxunto do pobo galego e non repercutir en más privadas como está acontecendo permanentemente. Non? Xa daquela falábamos de algo que xe volve a estar de moda por como se dispara a enerxía eléctrica, que era a tarifa eléctrica galega. Tamén se falaba dunha fiscalidade progresiva, non totalmente distinta do que temos encima da mesa, e tamén tocábamos o tema das pensións, xa tamén en aquel momento demandando a derogación da reforma das pensións que firmaran o PSOE de Zapatero con comisións e UGT, mentras a nosa central sindical e el ILAF estábamos de folga tamén nesa data. Non? E obviamente, e en todo caso tamén isto último, non? A necesidade de derogar as últimas reformas das pensións, non? Non sei, en todo caso, se hai cuestións máis concretas podemos entrar tamén despois, pero bueno, eu creo que para dar unha visión un pouco xenérica, eu creo que nos pode chegar isto, non o sei.
Sí, dende logo habería moitas cousas nas que profundizar, non? Antes de dar paso ás preguntas que nos aparecen polo chat, quedaría por tocar un tema que nestes últimos meses está particularmente en boga, é un tema moi comentado como é o do teletraballo, non? Asistimos a un momento durante a pandemia na cal se improvisaron medidas que forzaban o teletraballo, máis ou menos ou mellor ou peor cumpridas en según que empresas, que trouxeron consigo a implantación repentina de algo que tradicionalmente no sector empresarial fora un pouco rexeitado, non? Atopámonos con xente que tiña que usar os seus equipos en mal estado para traballar durante moitas horas, sin un espazo axeitado para desempeñar tarefas moi repetitivas e que implican unha diminución da saúde, non? Bueno, atopamos un pouco todas esas situacións, como as empresas rexeitaban facilitar medios ou poñer as vías necesarias, non, para esa prevención de riscos, para ese material tan necesario. Tamén asistimos, como dicías, nos últimos meses ao incremento da tarifa eléctrica que ten a súa repercusión clara nos formatos de teletraballo. Bueno, ese foi un pouco o escenario, non? No que se implantou de forma repentina algo que parecía implantexable meses antes, como é o teletraballo, mas cal é a posición concreta da CIGA, xa que o teletraballo non só está asociado a esa idea de conciliación persoal, senón que trae consigo tamén determinados riscos, nomeadamente a nivel sindical, non? Entón, cal é o posicionamento da CIGA con respecto á implantación do teletraballo, á súa legislación, etc.? Disculpa que empecé a falar co micro apagado. Mira, antes de contestarche o que estás preguntando, eu digo porque ao principio fixeches unha reflexión xenérica dos últimos meses e eu quería aproveitala porque non só é o teletraballo, que eu creo que ten, e non me cansarei de decirlo, levo dicindo prácticamente dende os 10 días de que se decretara o primeiro estado de alarma lá por marzo do ano pasado, que ao final o COVID veulle ben a algúns, veulle moi ben, e non só polo tema do teletraballo, senón por todo o que significou de deterioro de maneira xenérica do mundo do traballo, das relacións laborais, pero tamén a nivel social, non? Eu creo que convince que recordar que o goberno de PSOE Unidas Podemos, a medida estrela que puxo encima da mesa para contrarrestar o peche de empresas polo tema do confinamento, non foi, curiosamente, establecer unha prestación garantindo salarios para o conxunto da clase traballadora, non. Foi aplicar a reforma laboral do Partido Popular de 2012. Foi ir aos ERTES, directamente. E aparte, garantindo por medio de reales decretos que se iban a aplicar pero dunha maneira perfecta. E que vendéndonos que os iban a vixiar, cando a realidade é que non os vixiaron. Nos venderon algún por riba de que pero que tamén o fixeron fatal. Unha cadea, agora non recordo que cadea era, unha cadea de comida rápida, non recordo ahora mismo cal era, que sí que yo pararon, pero que tamén foron moi burdos e moi burros. Si, que decir, hai cousas que, aínda que as vayas facer, non as debes de escribir, porque pero que no resto dos sitios, que decir, eu creo que conocedes de cantidade de centros de traballo, grandes e pequenos, donde estivo personal o 100% en ERTE, pero estaba traballando, donde o personal estaba en ERTE en situacións ao 50% da xornada, pero estaba traballando xornada completa. Todas esas situacións as vivimos, pero é que a outro nivel, as medidas que nos aplicaban coercitivas, sancionadoras, eran medidas que proviñan da lei Mordaza. Nos estiveron aplicando todas as normas, o máis regresivo da legislación do Partido Popular, goberno Rajoy no 2012, é a que se estivo aplicando.
E ollo, que o que están dicindo que se vai deixar de aplicar desas reformas laborais, porque da lei Mordaza xa nin falan de derogala, cuidado, que se escarbamos un pouco, na práctica non vai ser nada ou xa está conseguido por batallas sindicais, como pode ser o caso en Galiza de paliar vía negociación de convenios o tema da ultraactividade destes, ¿no? Pero contestándoche, bueno, me fui moito polo do COVID porque é un tema que a veces lle damos pouca trascendencia e eu creo que é importante que a xente reflexione en como se utilizou e a incoherencia das medidas, ¿no? E en canto ao tema do teletraballo, a contestación é moi clara. Nós como CIGA, e o temos analizado, temos avaliado, temos un documento creo que bastante extenso sobre o teletraballo e textualmente, e isto vou no ler, é con carácter xeral opoñémonos ao teletraballo. E oponemos ao teletraballo, entre outras, por varias das cuestións que tú comentabas, non? Pero eu, así, en algunha charla que teño dado, en algunha asamblea, teño posto un exemplo do que é o teletraballo, porque non é nada parecido ao que nos contan. Absolutamente nada parecido, non? E falo de que houbo neste país o teletraballo analóxico leva existindo dende os anos 70. E o traballo analóxico, o gran impulsor e o gran defensor foi Rubén, o fundador do grupo para o que tú traballas. Vale? Si empezamos a pensar en, como se chama, en que Amancio Ortega, tal e como comeza, en vez de crear os seus propios talleres de textil onde a xente produciría, o que fixo foi outra cousa. O que fixo foi ir encargando polas casas a produción. Quer decir, se tú me coses mil pantalóns, che vou pagar X pesetas por cada, naquela eran pesetas, X pesetas por cada pantalón, pero mos tes que ter en 15 minutos. Se non mos tes en 15 minutos, te pago la mitad ou non cobras. E decidía él exclusivamente como facía. E además cunha ventaxa, porque se eu era unha das persoas que cosía, non sabía que cosías tú nin canto cho pagaba a ti, solo sabía él. Logo hai unha modernización desto que xa foi para aproximadamente nos anos 80 e ademais que a partir dos 80, 90 e cerca do século XXI foi un dos motivos que conlevou a que pecharan multitude de medianas empresas e algunhas xa con cerca de 100 traballadores e traballadoras, fundamentalmente neste sector, casi sempre mulleres, e que as levou a pechar. E o seguinte paso foi as cooperativas. Pero as cooperativas que che dan a falsa sensación de que tú eres o teu propio empresario, de que tú vas definir o teu tempo, de que tú vas organizar o teu tempo da maneira que tú queres, pero que logo, moitas veces, quen capitalizaba esas cooperativas, en moitísimos casos, era o cura de la parroquia que tocaba, que era realmente o que exercía de subalterno na cadea de mando del señor Amancio Ortega. Entón, eu a pregunta que fago é: cal é a diferencia do teletraballo con todo este dibuixo que estou facendo? Poñían a máquina de coser, poñían a electricidade da súa casa, poñían a auga da súa casa. Exactamente o mismo. Exactamente o mismo. O gran decreto que se sacou do teletraballo, todo isto que estou comentando, deixouno absolutamente deserto. Quer dizer, non articula mecanismos para ese control, non? Entón, isto é un elemento fundamental para nós. E creo que, non sei se o que estou dicindo, este exemplo que estou poñendo do teletraballo analóxico pode servir ou non para visualizar o que realmente significa, non? Porque claro que nos atopamos cunha situación sindicalmente. Hai compañeros e compañeras, tamén na central sindical, temos que reconocelo, que o tema do teletraballo, en principio, ben, porque penso que pensas que te vai dar maior liberdade, incluso véndencho como unha maneira de conciliar. Non, mira, teletraballar non é conciliar, concilio de outra maneira, porque, quer dizer, eu non podo cuidar os meus fillos e teletraballar. Quer dizer, a min, durante a pandemia, pasaronme cousas, como que falaba por teléfono con Inspección de Traballo, e claro, a propia inspectora, en este caso inspectora, me pedía que parara. Curiosamente eran as mulleres as que teletraballaban en estos sitios mayoritariamente tamén, e me pedía que parara porque tiña que ir a atender os fillos. Eso non é conciliar. Quer dizer, estás en horario laboral. Logo tamén, a patronal tamén é moi intelixente. Durante todo o confinamento,
E agora xa empeza a dar marcha atrás, actúa con suficiente inteligencia como para ser moi tolerantes en moitísimas cousas. Que o meu horario de traballo era de 8 a 3. Mira, si lo haces non pasa, si fas non pasa nada, pero como teñas feito non pasa nada. Entón, eu pensaba ou penso que me podía organizar pola mañá un cachito, pola tarde outro cachito e tal. Cuidado, que despois van ser eles os que van querer organizar o teu tempo de traballo e non vas poder decir que pola tarde non o podes facer e que o teu horario é de 8 a 3 porque xa estiveches facendo por vontade propia. Esos son os peligros e son os riscos. Creo que o dibuixo do aillamento entre traballadores e traballadoras é tremendo. Venlle perfectamente para a individualización das relacións laborais. Non nos vamos conocer entre traballadores. Pero logo ten outra vertente, que é peligrosísima. E unha vertente, eu non sei se, como sodes novos, igual isto non o percibides tanto, pero é tremenda, tremenda, pero tremenda, unha nova brecha que se está producindo, unha brecha social tremenda que é a brecha digital. E por que digo por que falo de brecha digital? Falo de brecha digital porque dos estamentos que son máis proclives ao teletraballo son as administracións públicas. Eu creo que os traballadores e traballadoras están metendo a pata en ese sentido, porque están sendo moi tolerantes con eles, dos máis tolerantes. Eu teño tido reunións con algunha administración donde con responsables directos da propia administración en concreto por un servicio de limpeza na pandemia, ¿no? Claro, e me decían, claro, sí, es que desgraciadamente elas non poden teletraballar. E aquí, claro, están teletraballando porque querían descontar o salario, mandarlas de ERTE, estábamos pelexando para que non fose así. Pero cando me di a continuación de decirme que o personal propio que estaba teletraballando, acaba coa coletilla, bueno, o eso din. E claro, calquera de vos que tuvese que facer xestións aínda hoxe coas administracións e fundamentalmente co SEPE e coa Seguridade Social eran imposibles resolvelos. Era imposible, porque non había maneira. Entón, eso en parte ten esa brecha. Por outro lado, ten outra situación que o teletraballo e conectarte por vía de teletraballo significa que tes que dispoñer de medios tecnolóxicos que tú igual non podes pagar, que tú igual non podes dispoñer deles, e que ademais ninguén está avanzando a decir se esta vai ser o procedimento en que se van relacionar os administrados, as administradas, coa propia administración. Pois a internet terá que ser gratuita, porque senón, que vou facer? Se estou cobrando, se estou con... Imaginemos unha persona que está co subsidio, se ten que empezar a descontar de 450 euros o que nos pode costar a internet comprar un teléfono móvil, e xa non che digo se ten que dispoñer dun ordenador na casa para que os seus fillos asistan a clases telemáticas, onde estamos? E iso tamén é outra vertente, máis que se quere social, que está xenerando esa brecha social, ademais porque as persoas a partir de determinada idade, creo que todo o mundo conocemos as dificultades para conectarse, para manexarse nas redes sociais, non? Entón, evidentemente, hai máis cuestións que temos analizadas, como, por exemplo, que de ningunha das maneiras toda a xornada laboral, inclusive cando se establece teletraballo, todos os días da semana se pode teletraballar. Nós temos claro que non se pode superar un máximo de 2 ou 3 días sin estar no centro de traballo, sobre todo para manter ese contacto co resto de compañeros e compañeiras, para manter tamén esas posibilidades de acción sindical e que non se aille o personal. Nós temos claro que os custes os ten que pagar a empresa. É dicir, o que a min me custa teno que pagar a empresa, a min non me pode costar ir a traballar. É dicir, se eu vou ao meu centro de traballo, o ordenador o pon a empresa, a electricidade a paga a empresa. Pero incluso cousas tan ridículas. Se eu teño que ir ao baño, mira que ridículo na empresa, a auga que gasto en ese momento a paga a empresa. Se estou na miña casa, vou na pagar eu. A silla que teño no traballo para teletraballar, paga a empresa. Se estou na casa, puxen eu na casa. Etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, creo que é moi acertada a comparación, non, do teletraballo analóxico. De feito, basta con repasar un pouco a
a historia da Revolución Industrial e ver como foi en parello en Francia e en Inglaterra, onde en Inglaterra se comezou coa construcción de talleres colectivos onde os traballadores presencialmente debían acudir cunhas condicións lamentables, mas que nesas condicións foi nas que xurdiron movimentos sindicalistas e como parellamente en Francia o plantexamento foi precisamente o teletraballo analóxico, foi precisamente que cada unha das persoas estivese traballando na súa casa e como non había unha articulación sindical que defendese non, as loitas colectivas. Bueno, estou vendo que polo chat do directo hai unha reflexión precisamente sobre iso, non? Eu son de Redondela, que esa mesmo era unha cuestión de hiperprecariedade na miña vila, o traballo na casa analóxico o que obrigaba a Mancio Ortega. Non? Bueno, por seguir un pouco coas preguntas que nos están chegando bastantes polo que vexo, na mesma liña un pouco do que se comenta do teletraballo, non? Como se nos está a vender como unha conquista, como un avanzo cualitativo nas condicións de traballo, o mesmo pasou un pouco fai un ano co tema do SERTE, que se vendeu como unha grande conquista que se lle fixo a patronal, non? Bueno, que xa comentaches un pouco por riba as críticas, non? Que fai a CIGA precisamente a esa política dos ERTE, e de onde ven, que non é que veña de algo da nada, senón que ven precisamente dunha legislación do Partido Popular, non? Mas quería coñecer un pouco a posición da CIGA con respecto aos ERTE. Sí, a ver, no SERTE, aparte da repercusión directa que ten para os traballadores e para as traballadoras, e aparte de que ven xustamente dunha reforma laboral do Partido Popular, quero dicir, se o empresariado, se a patronal comprou os ERTEs cos ollos pechados, xa podemos empezar a pensar de que algo bo para nós non iba a ser, non? Pero aparte deso tamén hai outro ingrediente, aparte do que conlevou do nulo control que houve sobre os ERTEs, como comentaba antes, por moito que se vendese que se iban a controlar, supuxo tamén en moitísimos casos e casi sempre ademais redundou na patronal máis poderosa, na patronal máis forte, nas grandes empresas, non? Como decilo, a inxección de cartos que indirectamente tivo toda esta situación. É dicir, un ERTE non é só que o traballador cobra do paro. Un ERTE, e ademais, tal e como foron formulando, os ERTEs de forza maior, por exemplo, implicaban a exención de cuotas á Seguridade Social. Esas cuotas á Seguridade Social hai que repoñelas. Non se articulou ningunha medida para repoñelas. Nos están falando, por exemplo, de que é necesario modificar o sistema público de pensións, unha nova reforma do sistema público de pensións, porque a Caixa das Pensións está prácticamente baleira, pero non nos están dicindo por qué. E un dos porqués é este que estamos comentando, o que estou comentando. Un dos porqués é que non se ingresou o que se tiña que ter ingresado. E aparte de que non se ingresou, tampouco nos dixeron ou ni siquiera nos están dicindo como se vai a ingresar. Se nos damos conta, está todo fiado a eso que están chamando os fondos europeos e que non acaban tampouco de explicar perfectamente nin o que van ser, nin como se van a pagar. Quer dizer, aquí hai unha parte, non sei se sabedes, que hai unha parte que vai directamente como crédito, polo tanto vamos a pagala, e xa sabemos que cando o Estado se mete nun crédito, xa sabemos quen o paga, se non reflexionemos poucos anos atrás o que ocorreu co rescate bancario, quen o pagou, pero logo hai outra parte que é a parte que ven directa, que ven vía orzamentos, non? E que é outro, no caso do Estado español, é outro 50%, aproximadamente 70.000 millóns e 70.000 millóns por cada lado. Os 70.000 millóns de préstamo e outros 70.000 millóns de, como se chama, que vai vía orzamentos, pero se seguides un pouco os medios, xa vedes que está ligado ás medidas que se adoten por parte do goberno en canto a emprego, en canto a como se chama, a aposta de desenvolvemento empresarial, pero tamén ten outro ingrediente, e é que tamén se detraen esos orzamentos, propios orzamentos da Unión Europea, e hai impactos que de momento non se viron, e
como se chama, a medio prazo, nin siquiera a largo prazo, e moi probablemente a curto prazo, van ocurrir. E que o tema, por exemplo, de que para facer esa dotación de fundos detraéronse de outros capítulos, por exemplo, do capítulo da política agraria común. E, de feito, con isto último, xa recentemente empezaron a aparecer queixas de algúns sindicatos ou asociacións do sector, do sector agregandeiro, donde se está vendo o recorte que se produxo con esa, como se chama, nese capítulo, ¿no? Entón, claro, é preciso tamén clarificar todo isto. E en todo caso tamén hai outra cuestión que é moi clara, e para min, por lo menos, e para nós, que é intolerable. Mirade, a acumulación de capital do ano 2018 ao ano, perdón, do ano 2008 ao ano 2020, esa acumulación de capital, o que eles chamaron crisis, supuxo que houbera máis multimillonarios e multimillonarios en euros no Estado español no ano 2020 que no ano 2008. Pero que a maiores deso, se non me engane a cabeza, que acumulasen un capital que creo que era un 30% superior ao que acumulaban no ano 2008. Por tanto, eso saleu de algún sitio. E, dende logo, de onde sale é da nosa, como se chama, da nosa forza do traballo, sexa intelectual ou sexa física. Ben, o que leva acontecido dende a crise, e podedes buscar datos, perdón, dende a crise, dende a pandemia, podedes buscar datos, e que está ocurrindo algo parecido. Non teño ahora mismo na cabeza as porcentaxes desa acumulación, pero está ocurrindo algo parecido, que se está producindo maior acumulación de riqueza. Entón, claro, non serían estos señores e señoras os que deberían de ter polo menos un contributo á situación que está acontecendo? Por exemplo, creo que sería desgraciadamente teño claro que non vai a ir por aí, e además por outra cuestión, quero dicir, a situación de crise que provoca a pandemia non unha crise que provoque directamente a pandemia. Quer dizer, a crise xa había. O único que fixo, a crise económica xa existía. O único que fixo, en todo caso, a pandemia foi acelerala en menor tempo e, como se chama, evidenciar algo máis. E con outro tema, como creo que decía xa antes, e é que lles permiteu, co medo ao virus, co medo ao desconhecido, permitellos incluso que estexan facendo cousas que en outros momentos serían impensables. Quer dicir, eu non me imagino, de feito non ocorreu. No ano 2012, coa reforma laboral do Partido Popular e coa aplicación da reforma das pensións, que a sociedade estivese dunha maneira xenérica aceptando como boas, incluso como progres, a facilidade para aplicación dos ERTES, a facilidade para aplicación dos ERES, etcétera, da reforma que existía en aquel momento. Se nos paramos a pensar, asumimos os ERTES como algo normal, asumimos a aplicación da lei Mordaza como algo normal e non nos cuestionamos, por exemplo, que as medidas que se adoptaban socialmente de confinamento ao principio na casa, despois nos centros de traballo non se daban. É dicir, despois nos centros de traballo ibas a traballar, estaba un montón de personal amoreado, sobre todo ao principio, sin ningún tipo de medida preventiva, sin aplicar aínda hoxe, sin facer os rastrexos como se deben de facer, e sin confinar, confinar aos contactos próximos reais, sino que incluso en moitas empresas e con consentimento da propia Inspección de Traballo se chegaba a tolerar que, pois, se os contactos próximos, tal e como estaban definidos, eran 15 personas, que se confinasen a 4 ou 5 que eran, non sei, debían de ser os máis próximos, non? E o resto seguía traballando. Bueno, un pouco nesa liña do que estás comentando, temos unha pregunta que di fronte á crise capitalista acelerada pola pandemia, a CIGA fixo unha serie de propostas denominada Por unha saída galega xusta. Non sei se poderías falarnos un pouco do contido desas propostas, non? Que a CIGA propoñía para sair desa situación.
esperábame, digo que decía que me esperaba algo así, non? Entón, joder, non recordo onde o puxen para que o vexades. Está aquí, mira. Non sei se se vai ver en cámara. Son varias, quer dicir, simplemente o fago a título ilustrativo que é prácticamente imposible entrar no concreto, non, de cada unha desas medidas, non? Pero igual que facíamos como se chama, co tema da ILP, das 100 medidas para a creación de emprego, tocan, eu creo que absolutamente todo o abano no que podemos pensar tanto laboral como tamén cuestións sociais, non? Dende a necesidade da intervención pública, eso tan manido de a creación de como se chama, de un grupo público de empresas, o mismo no ámbito financeiro, quero dicir, non ten sentido a día de hoxe, por poñer un exemplo, que teñamos a situación que estamos tendo en Alcoa e que non se valore realmente que outra das propostas da CIGA o rescate dese sector. Non ten sentido coa situación que estamos a vivir que non haxa se non se quere crear como se chama, un banco público, polo menos que haxa un sistema financiero dende a Xunta de Galicia que vaya un pouco máis alá, ou un bastante máis alá do que o propio IGAPE. Quen fala desto fala do rescate tamén das propias, como se chama, das propias contratas públicas, que é outra maneira tamén de precarización, pero ademais de derivación de cartos públicos tamén ao, como se chama, a capital privado, non? O afortalamento dos servicios públicos. Estivemos vivindo toda a pandemia, como houve sectores que foron que se consideraron imprescindibles e a día de hoxe síguese sin dar ningún paso adiante a hora de afortalar esos servicios públicos. Seguimos tamén sin facer apostas reais e con dotación económica. O vemos, por exemplo, co tema da vacuna, que estamos como Estado español estamos comprando vacunas a todo o mundo e, entre outras cosas, porque non facemos apostas reais polo que se ven chamando I+D+I, por un desenvolvimento de investigación propio e que igual daba solución tamén, en parte, ou podía contribuir a dar solución a algo que tamén saleu na palestra anterior, e é que os nosos investigadores, na vez de facer prácticas gratuitas, na vez de estar con bolsas, poderan ter unha actividade tamén retribuída e sendo asalariados. Falamos tamén dunha transición enerxética, nos chamamos de galega e xusta, no sentido de que é inadmisible, polo menos é así como consideramos, que nos veñan a pechar as térmicas, por exemplo, as dúas térmicas de Galiza, que probablemente estexemos todo o mundo felices de que se pecharan, pero ninguén valora porque as primeiras que se pecharon no Estado son as de Galiza e, encima, sin ter articulado como se iba a compensar, por un lado, a produción eléctrica que se estaba facendo en estas centrales, como se iba a facer, e, por outro lado, como se iba a desenvolver e a xenerar como se chama, o tecido industrial nesas zonas, non? E isto, decir tamén, porque un tema que a veces igual tamén se nos escapa, que cando se fala de produción de CO2 e dos topes para producir CO2, decir que, por si non se coñece, que a nivel mundial, como se controla o CO2 e como se controlan que non produzas que non pases determinados niveis de CO2, funciona, para entendernos, casi como se fora unha subasta, vale? Ou sin casi. As empresas poden comprar os niveis de produción de CO2 que queren facer e compensan unhos sitios con outros. O cal non quere dicir que se estexa producindo a nivel mundial, que estexa reducindo a produción de CO2, senón que igual o CO2 que se deixa de emitir en Galiza se está emitindo en outro sitio. Digo tamén por centrar a situación e ter claro, de alguna maneira, o que a veces se nos vende como algo positivo,
que o pode ser nun punto concreto do territorio mundial, pero non o está sendo a nivel global, non? Bueno, outro clásico que é o desenvolvimento productivo do país no sector tanto agrogandeiro como forestal, entendendo como eso e dunha perspectiva de país e además que supoña pechar os ciclos productivos aquí. É dicir, o que non ten sentido e que o caso máis evidente pode ser no tema forestal o da pasteira de, de Pontevedra, que parece que afortunadamente van a quitar ahora da ría gracias a unha sentencia judicial, pero non pode ser que sigamos con un enclave meramente colonial. Primeiro, nos está deturpando todo o que as capacidades de produción forestal e agrícola do país, pero por outro lado, o valor engadido non está quedando no país, non se pecha o proceso productivo no país. De feito, en toda Galiza, a única fábrica de papel que existe, témola aquí en Compostela, e é unha fábrica pequeniña de 60 traballadores, non? E que, curiosamente, nin siquiera lle compra a maioría da pasta a Ence, porque, alucinade, salelle máis barata comprarla en Chile. O cal xa di todo, non? Donde vai, en todo caso, como se chama, ese valor engadido? Por non falar tamén dese valor engadido que nos deixan como se chama, que nos deixa a produción enerxética, en este caso falo da eléctrica no país, que a pesar do peche das dúas térmicas, o noso país sigue exportando enerxía eléctrica, pero curiosamente os beneficios desa produción de enerxía eléctrica recaen ali onde as empresas teñen a súa sede social. E xa sabedes que a maior parte das empresas que teñen implantación neste país, onde teñen a súa sede social, chámase fundamentalmente Madrid, e así se pode permitir a señora Ayuso decir que impuestos cero e baixar impostos e que ten os impostos máis baixos do Estado. Bueno, eso é consecuencia da extracción de recursos e da explotación que se fai dos recursos, entre outros sitios, dos recursos do noso país, non? Xa me gustaría vela ela se todas as empresas que teñen que a súa produción é no país tivesen que tributar no país e non tributaran en Madrid, a ver se falaba de rebaixa de impostos, non? Eu teño definido, aproveito así para decirlo, teño definido a Madrid como paraíso fiscal interno do Estado. E realmente, se vos parades a pensar, funciona como tal. Funciona como tal. Hai todo un capítulo extensísimo de recuperación dos dereitos laborais e sociais que vai un pouco na liña do que xa comentaba antes, de recuperar todos esos dereitos que nos foron truncados polas sucesivas reformas laborais, 2010, 2012, pero tamén algunha das anteriores, tocando multitude de aspectos, dende negociación colectiva con ese marco galego de relacións laborais que falaba antes, co afortalamento tamén dun organismo que existe xa en Galiza, que é o Consello Galego de Relacións Laborais, coa determinación de que os traballadores que formen parte de contratas ou de subcontratas nos diferentes centros de traballo teñan que ter as mesmas condicións laborais que a empresa principal, con ese rescate que, como conocemos, a internalización dos servicios públicos, con establecemento de controis reais ao que a utilización das empresas de traballo temporal, ao que a utilización fraudulenta e cruenta, ademais, neste caso, dos centros especiais de emprego, que lonxe de servir para integrar no mundo laboral as persoas con discapacidade, están servindo para maximizar os beneficios das empresas e explotar moitísimo máis a este colectivo de traballadores. Está o tema de teletraballo, que xa falamos del fai un cachiño, xa tampouco me estendo máis, e logo hai outro capítulo que toca multitude de como se chama, de aspectos relacionados coa conciliación da vida laboral e familiar e tamén en relación con outra cuestión, que outra lacra no mundo laboral, que é o que coñecemos como brecha salarial, non? O documento, digo,
fixen así un repaso un pouco por riba, pero o documento tédelo disponible na web da CIGA, ao igual que as 100 medidas de como se chama, da ILP pola creación de emprego. En todo caso, se algunha persona quere afondar algo máis en calqueira destos aspectos, non? En todo caso, significa, o decir tamén, e aí sí que non o mirei pa hoxe, teño que decilo, tamén no ano 2013 ou 2014, ao mesmo tempo que a nivel xeral no país articulamos esas 100 medidas para a ILP, tamén por comarcas, fixemos un desenvolvimento de medidas de ámbito comarcal, non? De algunha de Compos me acordo, pero sería injusto falar das de Compos e non falar das de outros sitios, vale? Entón, digo que tamén foi acompañado ou se acompañou tamén dese tipo de cuestións. Non sei, se quedou algo máis, se quedou algo así que se quere incidir, no concreto podemos velo, en todo caso. Bueno, creo que quedou bastante resumido todo o programa, non, da CIGA nese sentido. Un pouco noutra temática que xa comentamos antes, hai un par de comentarios no chat. Un deles di: é curioso ver, sobre todo polas redes sociais, como un sector da esquerda española defende estas medidas estéticas e inflan perfís como os de Yolanda Díaz, cando en realidade son unha cousa ben diferente. Nesa mesma liña hai outra pregunta que di: entendes, polo tanto, que todo este discurso das supostas políticas progresistas do goberno español de PSOE e Podemos non é máis que unha farsa e pura propaganda? Creo que as dúas preguntas están algo relacionadas, non? Eu, sinceramente, o primeiro que discutiría é o termo esquerdas. Vale, bueno, sei que de alguna maneira temos que referirnos a eles, non? Pero creo que non merecen o calificativo de esquerdas, non o merecía o PSOE, nunca mereceu o PSOE, non o merece dende logo Unidas Podemos, non? A ver, eu creo que o de farsa creo que se dibuxa e creo que se ilustra facilmente con un tema que vos vou a comentar. Eu, polo menos, a mí o que se me ocurre, podíamos falar de máis, que creo que ilustra máis facilmente. É curioso que tanto o goberno de Estado, ese goberno progresista, ese goberno de esquerdas, como o goberno da Xunta de Galicia, coinciden exactamente no mismo. E é unha cousa que se chama diálogo social. Quero dicir, Feijóo firmou con Comisións e con UGT o acordo do diálogo social para Galiza, creo recordar que hacia finais de novembro do ano 19, incluso arrogándose nese diálogo social cuestións que nin siquiera formaban parte do diálogo social porque foran negociadas en outro ámbito, non? Decir unha cousa, que decir, o diálogo social están utilizando, e é importante que se teña en conta, para suplantar a todos os órganos consultivos que existen a nivel institucional, tanto no ámbito galego como no ámbito do Estado, e que teñen que falar, entre outros, con nós e con ela. Con LAF non, porque no, ahora tamén con LAF, porque teñen os dous tamén consideración de sindicatos máis representativos. Antes LAF non a tiña, pola representatividade que tiña, pero teñen os dous. Desta maneira, co tema do diálogo social, sírvelles para evitar ter que facer esas consultas con nós. De feito, incluso na Xunta de Galicia, para dan un salto máis alá, e o propio goberno galego, en vez de facer os plantexamentos como tal goberno galego das normativas legais que quere implementar, un exemplo, se non me engaño, fora a chamada Lei de Saúde, esta de Marras, en vez de presentala como goberno, plantéxanos como grupo parlamentar, plantéxas o PP. Por qué? Porque entón evita un control previo que entre outros, as centrais sindicais temos que informar. E é preceptivo. Logo co informe fan o que lle dá gana, pero é preceptivo. E xa temos conseguido, e xa se ten conseguido, que en concreto no Consello Económico e Social de Galiza, onde están representada a patronal, as centrais sindicais e tamén outras as universidades e outras organizacións sociais, houbera bastantes informes negativos. Entón queren evitar eso, queren evitar que vaya ao Parlamento con un informe negativo. E entón faise por esa vía. E esa vía contribuye ao tema do diálogo social tamén. Claro, pois isto que estou comentando do Partido Popular en Galiza, Yolanda Díaz, que di do diálogo social? Que di do diálogo social? Entón, claro, é exactamente a mesma análise que estiven facendo para o goberno galego, a mesma que temos que facer para o goberno de Estado. Pero é máis, o diálogo social significa
que quen vai firmar os acordos van a ser a patronal e as centrais sindicais e logo o goberno as asume. E logo o goberno as asume, non? Como propias. Claro, para que haxe acordos, en ese diálogo social, tes que acordar con unha das partes. E cando esa parte, lembrade, a finais de maio do ano 2020, a finais de maio do ano 2020, cando se empezaba a falar de que xa era ese último estado de alarma que íbamos ter, o que rematou, quero recordar, con o 9 de xunio, non sei se lembrades que houve unha gran conferencia a nivel de todo o Estado da COE. Nesa conferencia de Estado da COE estiveron os grandes popes do poder económico e que realmente son os que teñen os resortes do poder real, unha cousa estar no goberno e outra ter o poder, os que dixeron que era a súa folla de ruta. Calquera que lea esa folla de ruta se vai dar conta de como van os tiros. Entón me estás dicindo que o que vas filmar é esa folla de ruta. Home, eu teño claro, disculpai, eu teño claro que cando fan a folla de ruta, fan a de máximos, evidentemente, porque terán que simular que acordan algo, porque senón vai ser a súa posición. Agora, aínda que nos poñamos de mínimos, aínda que nos poñamos cos mínimos do seu plantexamento, isto vai ser regresivo outra vez, vai ser absolutamente regresivo. Entón, iso que conduce o diálogo social. Eu me pregunto, se no ano 2000, no ano 2011, no ano 2012 e no 2010 fomos a folgas xerais, o GT e comisións viñeron con nos a folgas xerais. Por que agora non estamos facendo? Por que agora non estamos facendo? Entón, claro, non sei se se entende, creo que sí. E despois, outro dos riscos e outro dos grandes peligros é como se vende, porque eso creo que é o máis problemático, porque con medidas absolutamente regresivas como estas que estábamos comentando, inténtase vender como algo positivo e algo que xenera, como se chama, que vai xenerar avance, ¿no? Unha delas foi o tema este de, como se chama, da eliminación, o que nos dixeron de que xa non te van poder despedir cando estás de baixo. Non, te van poder seguir despedindo. O único que fixeron foi mudar de que maneira o poden facer e cales serían os requisitos para facelo. Pero non te poden decir que non te van a poder despedir. De feito, sigue prácticamente igual que estaba. Sacaron o decreto de teletraballo. O decreto de teletraballo podedes velo, podedes ver a nosa valoración sobre el tamén na web da CIGA e veredes que non concreta nada. Son grandes enunciados e non se concreta absolutamente nada, porque casi todo vai derivado ao que negocian as partes. E en moitos casos incluso subvertindo a representación da propia representación sindical e deixando o de partes na negociación traballador-empresa. Co cal non estás asentando absolutamente nada. A outra que estaban falando agora e que veremos como queda, das que falan de cuestións de que falan de derogar, é a ultraactividade dos convenios. Mire usted, fagan os deberes. Nos neste país fixemos os deberes coa reforma laboral do 2012 e conseguimos que todos os convenios, ou a práctica totalidade dos convenios colectivos de ámbito galego, de ámbito de empresa e de ámbito provincial que existen no país, por vía da negociación colectiva, recuperamos algo que nos quitaron pola vía da reforma laboral. Non sei no resto do Estado a que estiveron comisións UGT. Entón, a nós non nos vas dar nada, porque xa está, pero non nos vas dar absolutamente nada. En todo caso, vasles lavar a cara a eles. Vaislle lavar a cara, en todo caso, ao que non fixeron en este caso comisións UGT, non? E logo a outra medida que se está falando de recuperación de algún dereito, que é a indemnización por despedimento, como vai a por algo que se lee por aí, non sei se vos lembrades que se falaba xa, creo que no 2011 ou 2012, daquelo que era a mochila austriaca. A mochila austriaca non é outra cousa máis que eu como traballador me pago o meu despido.
Entón, do que eu cobro, parte do que eu cobro mensualmente vai a ir para un fondo, polo tanto non o pon a empresa, non o pon a empresa. Vai para un fondo e logo, se me despediran, recuperaría ese fondo. Entón, me estás dicindo que para a empresa o despido vai ser cero. Están falando de simplificar os contratos laborais. Me gustaría saber a que lle chaman simplificar, porque se simplificar significa que vai haber un contrato indefinido e vai haber un contrato temporal que son prácticamente iguais, pero non porque o contrato temporal se parece ao indefinido actual, sino porque o contrato indefinido actual se vai parecer ao temporal, entón estamos na mesma de agora, pero cambiaches o nome. Quer dizer, o exemplo que vos poñía antes, se indemnización por despedimento son, bueno, xa non sei se era antes ou na palestra de antes. Si fai falta repetilo, tamén mo decides. Quer dizer, se a miña indemnización por despedimento vai ser cero, que máis me dá que o contrato se sea indefinido? De feito, a patronal vai lle dar igual. Si por un contrato temporal teño que indemnizar con un máximo de 12 días por ano e con un contrato, como se chama, e con un contrato indefinido vou indemnizar coa mesma cuantía ou con unha cuantía moi similar, ao final chamas indefinido os dous, pero estamos na mesma. Que se vai vender como que o contrato indefinido. Entón, recomendación, escarbar por debaixo deso e do que sale na prensa e logo, por outro lado, que dende logo de esquerda non teñen absolutamente nada. E logo, outra cousa, que non esquezamos que quen vai dirixir todo o tema económico do goberno é a señora Calviño, que a outra señora, a da miña terra, vai a dirixir o que vai dirixir de todo ese proceso. E a gran responsabilidade que teñen, ademais, é que se vas prometendo unhas cousas, entras nun cogoberno, porque teóricamente vas facer non sei que, eu teño claro que eles ahora mismo, nós non o sabemos, pero teño claro que eles ahora mismo saben que o que vai a ocurrir. Entón, terías que estar facendo outras cousas, non o que estás facendo. Ser cómplice de. Pois precisamente para rematar temos unha pregunta que un pouco creo que se tocou varias veces ao longo desta conversa e que de feito ten bastante que ver coa que acabas de comentar, non? A pregunta é a seguinte: como mudaría un marco galego de relacións laborais á hora da negociación dos convenios? Serviría para avanzar na correlación de forzas contra o capital ao restarlle presenza aos sindicatos españois? Quer decir, se vos facedes unha idea, quer decir, para facernos unha idea, nos últimos anos, é certo que houve un ano, creo que non sei se foi o 19 ou 20, non recordo, donde isto que vou comentar non se produxo, pero o resto dos anos, as reducións de xornada que se producían nos convenios colectivos de ámbito galego e tamén de ámbito no ámbito de Euskal Herria, os incrementos salariais eran claramente superiores aos que se producían no conxunto do Estado. Para que vos fagades unha idea, este é un exemplo que poño en moitas ocasións, o convenio colectivo da conserva, alucinai. O convenio colectivo da conserva é un convenio colectivo estatal. O convenio colectivo da conserva. Cerca do 70% das traballadoras e traballadores dese sector están en Galiza. Vale? Claro, como convenio estatal entran absolutamente todas as fábricas, todo o colectivo de traballadores e traballadoras que hai no país. Como ademais os comités de empresa non son proporcionais ao número de traballadores, sino que os incrementos que se producen non teñen moito que ver co volumen de traballadores, a nosa representación en Madrid, na mesa de Madrid, non chega nin de lonxe ao 50% do sector. Sin embargo, se colléramos a representatividade que temos en Galiza, estaríamos prácticamente nesa representación. Hai convenios, falaban antes algunha das preguntas, creo, como pode ser hostelería ou como pode ser o de limpeza, donde en algunha provincia somos mayoritarios, pero temos maioría absoluta.
co cal o papel destas centrais sindicais é máis reducido. Quer dicir, si collemos o convenio do metal a nivel estatal, non fixen os números, pero dudo que superáramos o 10% nese convenio, por poñer un exemplo. Sin embargo, en calquera das provincias estamos superando o 30%. Pero iso non é só o 30%, sino que a capacidade de incidir socialmente pola vía da movilización é moitísimo maior. Cun convenio de ámbito estatal, collendo o que aconteceu con este último convenio do metal de Pontevedra, a resposta que se lle estivo dando por parte nosa sería prácticamente imposible, ou cando menos que tivese un mínimo eco, non? Entón, primeiro, na correlación de forzas muda, pero aparte tamén muda na cercanía, na inmediatez e en poñerlle cara e que a xente lle poña cara a quen está negociando, non? Eu, quer dizer, vos podo falar de convenios de ámbito estatal donde nos centros de traballo, pero que o personal de comisións e do IST non sabe o que se está negociando. Sabemos nós máis do que se está negociando e como se está plasmando co que saben os propios delegados de comisións e IST. O sea que nin siquiera se fala con eles. Evidentemente, esa dinámica nun ámbito galego poderíamola reforzar, pero que aparte tamén nos nun marco galego de relacións laborais tamén pretendemos afortalar outro tipo de cuestións, non? E afortalar tamén cuestións que tiñen que ver coa propia capacidade de organización das empresas, donde como traballadores poidéramos ter incidencia tanto na contratación como na propia xestión das empresas, por que non, etcétera, etcétera. Pois son as 9:20, penso que xa son horas para ir pechando un pouco esta xornada, non? Bueno, quería agradecer a Anxo a súa intervención. Rubén, vasme deixar unha cousa, porque xa me esquecín na anterior palestra e nesta igual. Entón, primeiro, agradecervos o convite, agradecervos o poder participar destas xornadas que estades organizando como ISCA, darvos os parabéns e que moito ánimo e adiante. Pois moitísimas grazas, Anxo. A todas as demais que estades vendo esta palestra en directo, simplemente recordarvos que mañá será a última das xornadas de formación sindical de ISCA. Moi importante o tema do horario, que se produciu unha pequena modificación. Comezará a primeira delas ás 7 da tarde e a segunda ás 9. Nela, bueno, tocaremos temas que se mencionaron hoxe, como a realidade dos contratos e bolsas máis comúns entre a mocidade e algunha das loitas que están agora mesmo producíndose no noso país ou que se produciron nos últimos meses, non? Pois a todas moitísimas grazas e ata mañá, que aquí nos veremos.